Mónica. Profesión e medio no que traballa. Xornalista no periódico Hoxe. Como e por que empezou a traballar nos medios de comunicación? Bueno, hai xa casi 17 anos, que antes dixen 12, son 17, porque sempre me gustou o mundo da comunicación, gústame, bueno, o mundo da fotografía, comunicar, escribir, foi un cúmulo de circunstancias, e ao final aquí estou. Que cambios ten observado no seu oficio dende que comezou a traballar ata a actualidade? Os cambios foron moitos, porque somos un periódico mensual e comezamos, pois eso, salindo unha vez ao mes, ahora somos tamén digitais, entonces o traballo foi cambiou totalmente. Ahora, día a día, son informacións actuais, aparte do periódico en papel, que son informacións máis elaboradas. Que é o que máis lle gusta da súa profesión? Pois creo que o contacto coa xente, coñecer historias, ver o que sucede, poder contalo. E o que menos lle gusta? O que menos? Quizáis a presión da xente. Por último, que consellos lle daría aos nenos e ás nenas que quixesen ser futuros xornalistas, fotógrafos, locutores? Que consellos? Pois que si lles gusta que o fagan, que intenten, que collan unha cámara, que fagan fotos, que falen coa xente e despois pois, que intenten comunicar o mellor posible. Bo día e moitas gracias por participar. Bo día, moitas gracias. Bo día. Hola, bo día. Nome? Carlos García Herbella. Profesión e medio no que traballa. Pois son un dos fotógrafos do periódico Sil. Como e por que empezou a traballar nos medios de comunicación? Pois eu empecé xa fai bastantes anos facendo fotografías para outro periódico, non? E despois decidimos montar este periódico Sil, e así ahora seguimos traballando aquí de fotógrafos. Que cambios ten observado no seu oficio desde que comezou ata a actualidade? Pois cambiouche moito esta cousa, porque antes facíanse fotos con carrete, que vos non sei se sabedes o que é, pero e despois ahora pasamos ao digital, cambiou moito tecnolóxicamente. Que é o que máis lle gusta da súa profesión? Pois eu dicía antes a miña compañeira, a relación cas personas, ca xente, que é moi importante, apréndese moito falando ca xente. E o que menos lle gusta? Pois os cierres, as últimas horas do día, cando hai que dicir son as 8, son as 10 da noite, surgiu un accidente ou pasou cualquier cousa, hai que seguir traballando inda que sea tarde. Por último, que consello lle daría aos nenos e nenas que quixeran ser futuros xornalistas, fotógrafos, locutores? Pois que estudien, e que traballen e que aprendan a facer prácticas xa cas ferramentas, cas cámaras e cos gravadoras que hai por aí, que empecen a facer vídeos cos teléfonos, que agora utilízanse moito, que se preparen. Bo día e moitas grazas por participar. Moitas gracias a vos por vir ao periódico Sil a interesarnos pola nosa profesión. Gracias. Bo día. Buenos días. Nome. Me llamo Iciar Márquez Peña. Profesión e medio no que traballa. Soy periodista y trabajo para Onda Cero Valdeorras y Somos Comarca. Como e por que empezou a traballar nos medios de comunicación? Bueno, yo estudié periodismo, desde pequeñita siempre he querido trabajar en esto y me surgió la oportunidad de venirme aquí al Barco y aquí estoy desde Aprender a adaptarte, porque yo he hecho tele, he hecho radio, he hecho prensa escrita y no tiene nada que ver una cosa con la otra y tienes que aprender a moverte de un sitio al otro. Que é o que máis lle gusta da súa profesión? Pues lo que he dicho antes, que nunca haces lo mismo, aprendes mucho, conoces a muchísima gente, cada día haces una cosa diferente, cada día es un tema, estás informado 24 horas de todo lo que ocurre en muchos lugares y es muy divertido. E o que menos lle gusta? Pues creo que no hay casi nada que no me guste, no sabría deciros qué es lo que no me gusta, quizás, no sé. Lo que menos me gusta ahora es tener que coger el coche todos los días, pero por el resto estoy muy contenta. Por último, que consello lle daría aos nenos e nenas que quixeran ser futuros xornalistas, fotógrafos, locutores? Bueno, a mí cuando decidí estudiar periodismo, que como digo es vocación desde bien pequeña, todo el mundo me decía que estudiara otra cosa porque no tenía futuro, que era una profesión muy complicada, que los sueldos eran muy malos y que o realmente destacas muchísimo y te conviertes en Matías Prats, o no vas a ser nadie. Y yo les diría que luchen, que si les gusta y si hay trabajo detrás puedes llegar a conseguir lo que quieras y que al final es un trabajo muy bonito y que luego tiene muchas recompensas muy importantes. Bo día e moitas gracias por participar. Buenos días y gracias a vosotros.